Ola, pois isto é a cidade da Coruña. Esta rúa chamase a Ronda do Outeiro. Xa dixen noutros vídeos que eu falo en galego-portugués, galego ou galego-portugués, que para min é case a mesma lingua. Sabémolo todos os que, de algún xeito, tivemos simpatías ou filias políticas, filiación política co que se chama o nacionalismo galego, que ten unha especial simpatía ou respeito polo país portugués, que, como ben sabemos, fica ao sur. Bueno, hai xente que non o sabe. Fica ao sur do que en Portugal chaman a Galiza ou a Galiza. Este é a Ronda do Outeiro da Coruña. A Coruña é a miña cidade. Ao fondo ves o centro comercial Os Rosales. Galicia ou Galiza caracterízase polo seu bilingüismo. Aí falanse dúas linguas, unha que é o galego e outra que é o castellano ou o español. O galego dice que é o irmão do portugués. En certas zonas de Galicia ou Galiza se dice irmão. Na miña zona, por exemplo, na zona da Coruñesa, dice irmán. Non é así. É o galego, é o pai do portugués, mal que lle pese a moitos portugueses. Por certo, dice moitos en Galicia. Hai zonas onde se dice moitos. Con Portugal, iso iremos falando, imos falar de moitas cousas, como apeteza, porque eu son moi anárquico na miña maneira de falar. E cambio de tema, salto un refrán en galego, di saltar do allo na cebola. Saltar do allo na cebola significa cambiar dun tema noutro, pero bueno, leva unha orden máis ou menos lógica. Por exemplo, aí pon UDC Riazor. UDC significa Universidade da Coruña, Riazor, pois Riazor é a praia de Riazor, onde está o estadio do Deportivo daqueles tempos gloriosos, de Bebeto, de Mauro Silva, de Jukic, López Recarte, bueno, todos coñecemos. Non sei se mencionei a Claudia Nando. Nando era un dos meus xogadores favoritos, era lateral esquerdo. Estou falando en galego, este é idioma galego. Os portugueses igual o recoñecen como unha variante de español ou un portugués castellanizado ou algo. No norte falan casi igual a nós. E non sei, porque ás veces vaiseme, como se di, vaiseme a pinza. Empezo cun tema e non sei de que seguir falando. Non sei de que iba a falar. Volvemos ao principio. O principio é que, bueno, que isto é a cidade da Coruña. Vou falando en galego-portugués. Falarei cada vez máis veces, algunhas veces falarei en castellano ou español, outras veces falarei directamente en portugués ou directamente en portugués do norte, porque o do sur é máis distinto ao galego. Curiosamente, hai algúns brasileiros que falan máis parecidos aos galegos. E dicía que en Galicia se falan dous idiomas, se habla gallego e se habla castellano. Agora estoy me pasado ao castellano. O castellano se habla en América Latina, como todos lo sabemos, ¿no? Hai sitios de México, Argentina ou algunos países latinoamericanos donde tienen palabras que los que nos denominamos españoles. Aquí en Galicia no toda la gente se siente española. Identitariamente yo no me siento español, no me siento castellano, me siento gallego. Gallego o incluso gallego-portugués. Pertenezco a España y eso es otro tema que dará mucho que hablar. Este es el Parque Adolfo Suárez. Adolfo Suárez fue presidente del gobierno, los primeros presidentes del gobierno español desde que se acabó la dictadura franquista y después de lo que se llamó transición se restauró la democracia representativa. Entonces, iba hablando de esto y de eso se trata, de hablar un poco de lo que me dé la gana. Tengo un acento gallego muy marcado. Sí, te lo dicen. Los gallegos tenemos una característica especial, que vamos a otros lugares de lo que se llama España, o yo antes llamaba, como me consideraba medio nacionalista gallego, los nacionalistas no dicen España, dicen Estado español, porque para ellos España no es una nación, sino el nombre de un Estado que encierra distintos pueblos que son identitariamente o culturalmente distintos. Galicia es, desde mi punto de vista, hay otros dos que son el País Vasco y Cataluña. Desde mi punto de vista, y es un punto de vista creo que bastante acertado, Galicia es el territorio más diferenciado de la cultura, lo que se llama cultura castellana, que es lo que dio origen a España, dentro de lo que es el Estado español, que forma parte, como todos sabemos. Hay alguno por ahí que no sabe lo que es la península ibérica. Yo le diría que la península ibérica está compuesta por el Estado de España, el Reino de España y la República de Portugal. Tengan cuidado con la Guardia Nacional Republicana, por certo. Ahora me estou cambiando galego. Ese é un indicador que pon Carballo. Carballo é preto da zona... Bueno, é unha zona pola que eu pasei moitas veces. Aí hai unha etnia especial da que falarei algún día. Este chaman a rotonda do Pavo Real.
Como me canso bastante porque eu son de pouco dormir, ser de pouco dormir quer decir que normally I speak very little hours, o sea, I speak cando quero falar en inglés, eu quero falar, me sinto un pouco presionado, sobre todo cando teño pouco tempo de descanso, pois parece que non me sale porque a fluidez suficiente, así que eso, vamos a teño pouca batería, vamos a concluir este vídeo. Estou empezando esta aventura aquí en Twitch, no canal de YouTube. Bueno, fago un pouco, vou pasar ao castellano outra vez, lo hago un pouco porque hai que llenar horas e tengo muchas horas de día debido a las circunstancias especiales que estoy pasando, que no tienen contenido, digamos que no soy capaz de hacer nada, no las soy, me aburro, por decirlo de alguna manera me aburro, entonces tengo que hacer más cosas cada vez. Así que se me ha dado por empezar esto. Yo soy de los que no me gustan las redes sociales, no me gustan los mundos de los influencers, no me gusta Twitch, no me gusta TikTok, no miro vídeos donde salen tonterías, me gusta aprender continuamente de cosas, pero de cosas interesantes. Eso no quiere decir que no sea una persona seria, ¿no? Me gusta desvariar, me gusta reírme, me gusta hacer muchas cosas, pero lo que no me gusta es perder el tiempo en gilipolleces. O sea, pois por lo menos, ahora me paso galego, porque me salo galego, son galego falante. A miña compañeira é galego falante tamén, miña compañeira, somos do ano 84, no 84 éramos no que se chama o mundo rural galego, falábamos o 98-99% de las personas éramos gallego hablantes, nadie hablaba en castellano o español, hablábamos todos gallegos, eso nos hacía medio portugués, como digo yo. Nada, vos deixo, boa tarde. Esto irá continuando, de momento por unha zona urbana.